Fixando como move a man. A xente toca. Ela toca así, Sí, fixenme pero- antes. Sí, co puño. Non repetir. Tocaban así, por exemplo. Non. Era así. Claro, ela di que repenica máis. Como a aberta que co... a manga aberta. A mão tampouco non se lleva tanto. Era a mão máis quieta. Pero antes tocaban, había quen tocaba tamén. Eu tamén de primeira tocaba así. Co puño. Co puño. Pero despois, non sei, empecé a tocar así, e dabasme mellor, pois empecé a tocar así. Tocaba, cada un tocaba pois como quería, pero que se pudera bailar, claro. Claro, eso é importante. Que se acertara para bailar ca música. Agora, mirad que rapazada trouxemos esta sebral para armar unha ruada como as dantes. Moi Que ben, vos parece? moi bonito. Sí. Parece Moi moi bonito, ben. sí. Pois mira, os bailadoras xa as temos, pandereteiras tamén, así que Vamos a armar, porque, bueno, Silvia, antigamente aquí cando facían as ruadas, era tradición tocar de dúas en dúas, Sí. e empezaban pola jota, Pola moñeira. logo muñeira e logo jarrao. Tiñan que tocar as tres para poder soltar as pandeiretas e poñerse a bailar. Así. Claro. Ah, bueno. Para que outra escollera para tocar. Exactamente. Entonces, que vos parece se armamos unha ruada Sí, agora? por favor. Sí, xa que estamos. Vamos alá. Eu aprendí a ver tocar os maiores, a eles que eran los maestros, non? Tocaban eles e nós, pois, mirábamos e íbamos aprendendo a tocar. Tocábamos a con un plato, co houbera, ca lata da sardiña. A bailar, poñámonos detrás dos que estaban bailando, xa de rapaciños, e copiando os puntos que eles bailaban, que nós logo aprendemos. Bravo. Muy bien, muy bien, muy